Que tal, señoras e señores? Son as 6:38 minutos. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos a luns e sempre dicimos que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, os cociñeiros. Xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulio, hoxe connosco, Coque Fariña. Un aplauso para eles. Choca, Coque, choca, choca, choca. Epa, epa. Que tal? Unha saudade a primeiro, Home, vale? por Porque é a favor. convidada especial. Coque Fariña, do espazo gastronómico Indo e Vindo de Cambados. Sí, sí, de Cambados. Que tal, como estás? Moi ben, encantada de estar aquí. Benvida, vámoslo disfrutar, a ver que é o que cociñamos, pero esperamos velo todo, de ti, vale? E veño que sepas que veño a gañar a Xulio. Que Vale, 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 está vale, sempre vale. aí arriba. Así me gusta, porque todo o mundo di sempre que Xulio gaña. A sensación na Claro, casa sí, sí. Pero- é que Pois Xulio gaña. Pero temos non é que facer certo. que cambie eso. Non é un certo. poquinho. Pois non sei como estará Xulio. Ben, moi contento. Estás contento? Moi contento de estar aquí e que veña a Coque a vernos. Mira, veño con xersei precioso, porque xa ven a temporada de... Mirade o que imos cociñar, o que nos trae Carmen de Mosteiro en Pol. Son Carmen e desde Mosteiro Pol mandovos a miña receta de caldo galego como facía miña nai. Poñemos unha pota a ferver, donde poñemos a auga, a carne e as fabas e deixámola cocer durante aproximadamente hora e media. Logo poñémoslle as patacas e preparamos a verdura. E se necesita máis auga, podemos agregar unha pouca. O meu sale moi rico e reto os cociñeiros a ver se poden igualalo. Difícil igualar ese caldo de Carmen. Dicía que veño con xersei porque ven o frío e ven o tempo do caldo en Galicia, E Xulio. dos cocidos. E dos de todo. cocidos. Ai, Dios, E dos bonito. callos. E dos callos. Das cucharas. Oh, que bonita a culler, é preciosa a culler. A ver, contame, que vas facer ti? Pois vou facer un caldo. Non me digas. Sí, como te Non me queda? digas. Pois vou facer o caldo sinxelo por excelencia, o caldo de gloria. Vas facer o caldo de Rosalía de Castro. O caldo de Rosalía e tal cual voulle botar pataca maiores solamente. Bueno, arriesgaches, Nunca se viu pataca no caldo, A No, verdad... pero de gloria non leva. Bueno, pero por primeira vez en Galicia, en exclusiva, no Voltas co Plato, hoxe vamos botar pataca no caldo. Cuidado, No meu. no teu. No meu. E Coque Fariña, Eu vou facer unha receita de aproveitamento. encántanos aquí. Aproveitar o caldo facendo unhas papas barbudas. Papas barbudas, Sí. como é iso? Pois xa verás ao final porque se lle chaman papas barbudas, pero decir que é unha receta que ten moitísimos anos porque era da miña bisaboa. Oh, temos receita familiar. Sí. No Voltas co Prato, encántanos a receita de aproveitamento e a receita familiar. O sea que veña, vamos a cociñar no Voltas co Prato, hoxe temos caldo. Quedo contigo, Coque, veña. Contame, a ver, como vai o conto. Vexo que tes Teño aquí xa o caldo. Teño caldo porque é para aproveitalo. Son os restos, xa é case o final, imoslle quitar un pouco, mira, ainda ten patacas, ainda ten tal. Imos a quitarlle un pouquiño todo, vale? Para que queden a auga e Ti o pouco que queres máis. é a auga. Quero a auga e as barbas. Sabes o que son as barbas, Xa non? vexo que son as barbas, claro. Pois eso, imos quitarlle todo. Pode ser de calquera cousa, quer dicir, grelo, naviza, do que queiras. Sí, a ver, canto máis verde sexa, se é grelo, pois quedan as Xa. barbas máis bonitiñas, Claro. e quedan máis verdes. Porque o grelo é a barba neste caso. Claro, o grelo é a barba. Claro. Vale. Que pasa? Estáme entrando, non é broma, Estáme entrando unha gana de comer caldo terrible. Sí, bueno, aquí... Terrible, Aquí queda pouco xa, Terrible. mira, queda nada, unhas poucas verduras, bueno. unhas patacas, 4 fabas. Bueno, non lle fajo un feo, Mira, o Tampouco chouriciño, comía chourizo. imos aproveitalo tamén despois. Ora, pois si tes pila de chourizo. Teño pila de chourizos porque na miña casa somos de comer chourizo. Eu tamén, ves. Entón, Ai. aí, pila de chourizo. Vale. E todo isto que lle estás quitando, que vas facer con isto? Vale, supónse que é para aproveitar isto, era unha receta antigua. Sí. Antes aproveitábase Todo. todo. Entonces, cando queidaba casi nada, ca auga con 4 grelos, con 2 trozos de patacas, con tal, facíase as papas, que era botándolle fariña de millo. Agora que está moi de moda, cos hipsters, cas gachas, Cos hipsters, vale. O sea, que llevar botar fariña de millo. voulle botar fariña de millo. Mira, vou quitar unha pouquiña auga para aquí, para Vale. desligar que é a fariña. Oi, pois, por certo, a xente que está na casa, recordade de sempre, o de todos os días, o de todas as semanas.
Repartimos cartos na Voltas co Prato, señoras e señores, estade moi atentos. Hoxe non é o programa 100, é o programa 101, así que volvemos a dar 50 euros dunha vez e 50 do outro. Chamade, por favor, a Voltas co Prato e lembrade que temos todas as receitas no noso Instagram, @voltascoprato, Entrade no Instagram que están ali todas penduradas para que as poidades ver e ademais tamén están na web da Televisión de Galicia. Coque, como andamos? Vale, perfecto. Mira, aquí queda quentando isto. Vale. Ok, vamos a tapalo para que queza. Para que quede rápido. E aquí temos un pouquiño de auga. E imos E a mezclar a fariña. Vale, isto é o que vai a espesar. Bueno, estou un pouco... Igual a xente agora mesmo na casa está alucinando. Por qué? Porque, quer dicir, porque non é habitual esta receita. Bueno, non é habitual agora, pero se todos preguntamos na nosa casa, se preguntamos aos avós, a min contoumo miña nai, que yo facía a súa bisabuela, facía yo a abuela. O sea, boa, que pasada. Que pasada. Bueno, pois mira, ti queda aí remexendo vou con Xulio, vale? Moi ben. Impresionante a receita de coque de hoxe, Xulio. Mola un montón, Receita de aproveitamento total e receita antiga. Eu non escoitara eso das... Increíble, das papas. Papas barbudas. Sí, E a ti que vas facer? A ver. Pois mira, eu estou facendo o caldo tal cual nos lo conta Rosalía, vale? Vale. Teño Leches o poema? Sí, Vas seguir a receita? sí, Encántame. sí. Mira, auga, unto e un puñadiño de fabas. Unto, Vale. puñado de fabas. Unto vello, como di ela, un unto vello, Vale. as fabas e a auga. E aquí teño un poquinho de repolo e a pataca que lle vamos a botar a A maiores. pataca, que pataca non vai na receita. Na receta anterior non vai, pero bueno, a mí gusta máis pataca no caldo, entón... Claro, a mí tamén. Na receita de Rosalía non sai. Vámonos tomar Pero esa vámonos licencia. facer. E se lee o poema, Vale. tamén fala de Espera. que o Vamos caldo ver. lle supo a gloria, pero fixe un bolo do pote. Espera, vamos a mostrar o unto á xente, porque non o viu a xente na casa. Fixadevos que unto. Fixadevos que unto, Galicia. Este é un pedazo unto, A fojo ten untos. O unto da vida, o unto galego. Aí está. No, o unto dá sabor, e sobre todo dá ese sabor tan particular que teñen despois tanto a auga do cocido como a Que rico, auga do caldo. que rico. Vale, E vexo entón- que por aí estás picando chourizo, non é? Eso é. É un pouco de... Entón, tociño é entrefebrado. o que fai tamén é o bolo do pote. Correcto. Entón, é o que vou facer aí, sí que vou versionar un pouquiño Ajá. e vou facer un bolo do pote diferente. Non vou cocer no caldo, vou no planchar. Vale? E leva ceboliña ben pochadiña, Que estás pochando. que estou pochando aí, tociño entrefebrado e chourizo. Perfecto. Vale? Mais ou menos nas mesmas proporcións de cebola, que de touciño, o sea, que de Un tercio, que de un chourizo. tercio, máis ou menos, Máis ou ¿no? menos, aproximadamente. Isto non é... Vai estar Non increíble é isto, exacto, vai estar buenísimo. Buah. Isto, porque o caldo de Gloria é un caldo moi pobre que non leva carne, non leva nada de carne. Claro, porque era o caldo que había nas casas. Eso é. Quer decir, era o caldo que se podía permitir nas casas en Galicia. Entón, Eso é. Nas casas, pois como era Claro. a miña, polo claro, menos. a casa da maioría da xente. Eso é. Sí, sí, sí. Entón non había carne para botarlle e facíase con unto, que é o que daba sabor. Que pasada. Por Entón mira, vai levar, só leva 3 ingredientes, unto, fabas e repolo. Perfecto, pois imos ver verdura. que lle parece a convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, Carme de Mosteiro en Polo. Un aplauso para ela. Hola, Carmen. Benvida, pasa por aquí. Moi ben. Hola, A Carmen, ver. moi boa. Ai, Carmen, ben ole, canto nos gusta o caldo en Galicia, Ai, verdad que sí. E ademais é que é moi tradicional e moi rico. Canto Home, nos claro. gusta o caldo. Así Sí, que se pero isto é unha novedade, non? Este vou intentar que con isto conseguir un poquinho de intensidade que seguramente ten o teu, porque este non levar carne, Sí. non vai ter esa Claro, non intensidade de ten. E o sabor. tempo. Eso é. Especialmente. É o tempo tamén. Entón, sí, sí. pero bueno, igual Sí. temos un poquinho de maxia. Sí, Entón, bueno. mira, cañotas, as fabas van cocer, unha vez que estén cocidas as fabas, cando eu vou botar a verdura. Cando vamos a ver que as fabas están cocidas, que isto é tamén dunha abuela, dunha amiga. Eso, truco, atención, truco non a voltas co prato. Ahora non vamos a ver Truco. porque non nos vai dar tempo a cocela, pero hai que coller a fava, E a soplala, soplala. e cando lle levanta a piel, cando lle marcha a piel, está Soplala. cocida. Entonces, Como lle vai marchar a pel Sí, sola? marcha a Sí, piel. bueno, depende Non da vamos ver fava, aquí, ¿no? pero probade na casa, xa verás. Acabades de escutar Ahora ese que- truco na casa. Sí, O sea, que si sopla la fava, ti sopla la fava sopra e si a fava. marcha E se marcha a piel, está cocida a fava. Na vida Se escoitar está, eso. se estivo ben hidratada, se está... Sí, sí, sí. E ti escoitar algunha vez? Pois eu oíno, comproveino e funciona. E funciona. Sí? Carmen, Bueno, pois aquí onde moi ben, pero- Gustouche que ni miraches para min, está ben. Está sí, ben. gustoume Bueno, o detalle. Vamos ver o de coque, veña. Ahora habrá que poñelo en práctica. Pasa por aí, ponte ao lado de Bueno, coque, por pues favor. moi ben. Pasa por Hola. aí. Hola. Hola.
Bueno, isto ten máis pintas de caldiño galego, non? Isto é unha receita de aproveitamento, para aproveitar o caldo, o que sobra do caldo. Estou lle botando aquí fariña de millo. Chámalle papas barbudas, ti sabías desa receita? No, jamás. Pois vaille meter fariña de millo aproveitando o caldo que lle sobrou. Imagínate, estás comendo caldo, que o caldo sempre se di está mellor ao día seguinte ou ao terceiro ou tal. Pois cando xa non che queda case caldo... Claro, que agua con entonces, nada. que ali restos... Con fariña de millo, Para que vaya... Papas barbudas. Empeza a espesar. Pero bueno, de papas barbudas non lle chaman en todos lados, porque eu pregunteille nunca oín eu pregunteille a abuela do meu home, que ten 101 anos, e pregunteille onte, non o conoce por ese nome, ela chamalle papas do caldo. Papas do caldo, bueno, a ver, ten sentido. Papas, claro. Mais Mira, esa empeza... Mira como estás pesando, ves como estás pesando, Carmen? Sí, sí. Consistencia. Como ves a situación? Quen crees que vai mellor dos dous? Bueno, máis parecese esta no sentido ao caldo, pero esta tamén ten boas pintas e ole moi ben. Entonces, con que te quedas? Cas papas barbudas ou co caldo de gloria? Bueno, cando probe xa te contarei. Isto vai estar moi rico, xa verás. Non arrisca. Pero aquela tamén, de momento, eu hasta que probe nada. Non pasa nada, o que si che teño que pedir é que vayas á zona de sufridores, así que, Carmen, damos un aplauso, senta naquela cadeira, vémonos despois. Vale, un aplauso. Gracias. Para Carmen. Chao. Maravillosa. Maravillosa. E, mentras tanto, voulle contar 4 cousiñas a Galicia, porque, dende sempre, as augas nas que se cocen carnes, peixes ou verduras é o que coñecemos como caldos. Nos tempos de antes, dependía da economía de cada casa o que ía para dentro do pote. Así, algúns eran moi, pero que moi humildes como o de Gloria, que relataba a Rosalía de Castro no seu poema. E outros, pois non tanto. Agora hainos para todos os gustos, pero case sempre a versión máis básica leva fabas, unto, patacas e algunha verdura. Naviza, grelo, repolo ou berza, o que queirades, xa temos a festa montada. E sí, falando de festas, nos días especiais podemos complicar a receita incorporando xamón, chourizo, lacón e mesmo facer nestas augas o venerado cocido. Xa logo, hai outros caldos máis modernos ou variados, pero os meus favoritos son os de toda a vida. Preguntade na vosa casa, seguro que os vosos maiores teñen receitas fantásticas. Non deixedes que se perdan. Para quen non quere caldo, teño 7 cuncas. Vos, anotad as receitas, porque é moi importante sempre guardar as receitas dos nosos maiores e receitas que se van perdendo. Pois sí. Non. E ademais para nós é un reto tamén moi bonito. De feito, digo eu, se a xente na casa ten algunha receita familiar que queira recuperar, que diga, ai, mira, a miña avoa facía, pois non sei, a carne a tenreira daquela maneira. Que non la manden. Claro, e nos intentamos recuperar as receitas que casi non vedes xa na casa. As de toda a vida, pois 664 48 34 19. Nós estamos abertos a todo. Dalle, Xulio. Mira, teño aquí fariña de millo, vale? Ti tamén. Fariña de millo, claro. Vou facer os bolos do pote, vale? Vale. Entón, mira, axúdome unha poquinha auga da cocción das fabas e do unto. Sí, que se vai unha fava. Eso é, vamos botando así aos poucos e vamos mesturando hasta que nos quede unha textura dunha pasta. Entón vas facer como uns bolos? Uns bolos, pero non uns bolos propiamente ditos, porque o que vou facer vai ser planchalos. Como planchalos? Vou facer a plancha. Claro, vai ser o acompañamento, vai ser todo isto vai ter un sabor moi intenso por ese concentrado pochadiño que temos aí, e vai ser o que vai potenciar un poquinho o sabor que é bastante suave. O sea, que ti fuches de super tradicional facendo a receita de Rosalía de Castro, pero no fondo dixeches, non, son máis vanguardista, vou facer bolos. No, porque ela fai os bolos tamén, pero non di como os fai, entón digo, pois farei non sei a miña maneira. Ah, vale. O sea, é un featuring, non? Rosalía de Castro, featuring Xulio. Eso é. E aquí, ves, cañotas, e agora a esa mezcla botolle este rustido que teño aquí. Ola, é que o rustido ese ten un aspecto... Chourizo, tocino entrefebrado e a ceboliña. E parte desa grasa, que nos interesa. O sea, a xente na casa, de verdad, eu sinto por vos, pero sei que se vos está caendo a baba. É imposible que non se vos caia a baba mirando eso. Mirade aí, hasta a grasiña apetece, verdad? Home, claro. A grasumada apetece tamén. A grasa, a ver, todo apetece. Sí. Non todos os días, pero de vez en cando, un homenaje destes. Sí, que maravilla. E agora tiño que amasalo aquí un ratiño. Que maravilla. Hasta que me faga unha pasta así un pouco homogénea. Pois dalle aí a pasta. Dalle a pasta homogénea, eu vou con coque farinha. Ti dalle a pasta homogénea. Dalle. A ver, que eso cheira ben, pero isto tamén, E isto que é? Son os chourizos. Que ben, os chourizos. Que ben, sabes que me parece? Como a zorza.
Sí, a ver, Parece que están quedaron un como poquinho, a sí, un claro, poquinho desfeitos. porque quedaron así desfeitos. Son para darlle un pouco de alegría. Isto non o facían antes, fai 200 anos os chourizos xa non chegaban Xa. ata este punto. Xa. Pero bueno, aquí, como él tamén se permitiu a licencia de facer Ti os tamén bolos modificaches. diferentes, eu tamén modifiquei. Fixaches ben. Aquí o que nos gusta tamén é cambiar e crear as nosas propias receitas. Somos así. Claro, además viñemos a gañar, entón Claro. hai que poñerlle Bueno. sustancia. Viñeches a Bueno. tope. Claro. E o das papas do caldo, quer dicir, xa están. Unha vez que o Sí, mira. espesaches... Ola, que pasada, pero si queda como unha crema, Queda como unha crema, totalmente. que pasada, queda como unha crema Claro, de é que caldo. era auga, era só auga. E mira, con unha culler, con... O sea, que simplemente con fariña de millo... Bueno, que pasada. Que pasada. Quedan Mira, dalle aí, para que fariñas. se vexa na casa. Mira, levanta. Ai, mira. Queres Acabamos de probalo? facer... Sí, claro. Queres probalo? Por favor. Viña. Por favor, como non vou querer probalo? Imos limpiar isto. Se eu, vamos, son o máximo probador neste Bueno, programa. está quente, Sí, sí. cuidadiño, que está moi quente. A ver, Veña, cóllete aí. un pouquiño nomás, un pouquiño. Unha barba vas levar tamén. Sí, hombre, a ver, cae un pouquiño, a ver. Pensa, sabe, o caldo, Vale. que xa está rico de por sí. Papas barbudas no voltas co prato, eh? Vamos alá. A ver como está isto. Imos quitar o chourizo. Oh, está moi bo. Sabe a gloria como o caldo de gloria, Está boísimo. Parecido. Parecido. É que claro, iba a dicir eu, sabe a caldo, xa cañotas, é que é caldo con fariña de millo. Pois mira, Pero é era que sabe a caldo. Claro, era xa o final, o que xa non queremos, Oh. que non queda nada. E mira, é fácil. Super ben recuperado, non? Super ben A recuperado. ver, é que as abuelas sabían moito. Oi, pois Sabían moito. Mira, xa que estou aquí contigo, facemos a pregunta de concurso. Veña, Para dar dalle. 50 euros. Veña, vamos, señoras, señores, que estades na casa. Atención, como se chama o caldo ou a receita que está facendo Coque Fariña hoxe con nós no Voltas co Prato? Di o nome, ahora, di o nome. Papas barbudas. Repite. Papas barbudas. Comezade a chamar 50 euros en xogo, por favor. Chamade, Tanta prisa tampouco, non? Bueno, Quero dalle, dicir, deixa. Bueno, vamos a ver. Hola, que tal, Rosa? Boa tarde. Boas tardes. Rosa, estabas co teléfono aí xa? Sí, toda contenta. Xo tiñas xa pa ganar os 50 euros, eh? Sí. Ai, vamos a ver, veña, por 50 euros. Rosa de Ourense. Como se chama a receita de Coque Fariña? Papas barbudas. 50 euros, que marchan. Maravillosamente, para a cidade das Burgas, para Ourense. Oiches, ti escoitaras algunha vez o das papas barbudas estas? Nunca, pero ten unha pinta. Verdad? Sí. Eu mando un tupper, si queres, eh? Sí. No, que os vou non comer eu, pero os 50 euros é que os mando, vale? Vale. Veña, un bico. Noraboa. Chao. Parabéns, chao. Que pasada. Bueno, Coque, ti quedas aquí torrando pan, non? Si, vou torrando pan para poñerlle ainda Perfecto. máis sustancia. Perfecto, Xa che pois. dixen que viñen gañar Veña, hoxe. veña poñer máis pan. Todo, veña. todo. Menos é máis. Pois vamos con Menos Xulio. é máis. Veña. Bueno, mira, eu xa estou cos meus bolos que non son tal, pero estou nos... É que non son bolos. Son O sea, bolos, cando chegan aí son bolos, pero son despois facémonos... filloas gordas de chourizo, Mira, de cañotas, touciño entrefebrado e de... de chourizo. Sí. Mira, en vez de cocelos, damos outro sistema de cocción, planchámolo. Sí. No, Vale? si eu prefiro, sí, a min gustame máis a prancha que cocido. Mira. Son así. Eso pues mira. No, pero moi ben. Mira como van collendo o douradiño. Esto co cardo de gloria vai nos dar ese potencia de sabor que nos vai faltar. Pero escoita, despois isto como se, quero dicir, como se come? Xa verás, despois no emplatado. Isto despois no propio caldo irán 2 ou 3 trociños destes por persona van no- e valo comendo. Van no prato? Mesturado co Vale, caldo. o sea, van no caldo, vale. Eso é. Pois maravilla. Mira, non sei que lle parecerá a nosa convidada, pero voulle preguntar Hombre, ali. espero que ben. Voulle preguntar ali a Carmen. Veña, vamos co público, a ver onde está o público do Voltas co Prato hoxe. Creo que tiña que ter por aquí un micro que non teño, pero non pasa nada, compañeiros. Acercádeme un micro. Ai, pero Carmen ten micro. Esperade, Carmen ten micro. A ver, Carmen, contame, Sí. como ves o tema? Bueno, un A cámara está aquí, a cámara pouco está aquí. complicado. Por que é complicado? Por que? Bueno, porque un é moi tradicional e o outro ten unha potencia tamén de uns Xa. olores que chegan aquí. Entonces, Estás cheirando desde aquí? Pois ainda a estás verdade uns é que metros, sí, De aí. Entonces, claro, vai ser unha proposta un pouco complicada Estás sufrindo. de decidir. Bueno, non tanto como eles.
Bueno, hombre, bueno, non pasa nada, non pasa nada. Ai, Dios mío. Vamos a preguntar a máis xente, a ver. Está por aquí o noso compañero Santi. Hola, que tal? Boa tarde. Está boas. Como se chama? Vicenta. Vicente, e vostede que? A recende yo non rolle recente desde aquí. Sí, xa chega o olor, sí. E se tivese que escoller un caldo, como lle gusta a vostede? Naviza, grelo? A min gustame de todos os caldos. Repolo, as berzas rizadas, son moi ricas. As berzas rizadas, é certo, é certo, é certo. Bueno, quen cree que vai gañar hoxe? Pois non sei hasta o final, a ver. Bueno, un aplauso para o noso público que está hoxe connosco aquí na Voltas co Prato. Vamos para lá, cos cociñeros, veña. A ver como vai Xulio, porque medo me dá a Xulio. A ver. Non che teño que dar medo. Ah, non me das medo, pintaza Xulio, a ver. ten. Mira que boa pinta ten. Ala, escoita, de repente ese caldo evolucionou, Evolucionou. Sí, sí. Dille evolucionou. Sí, sí, foi como, de repente, pam, caldo. Mira, o algo de máis é a tele. Botelle xa o repolo, e máis botelle a pataca. Vale, que va a facer? Vou me poñer deste lado. E agora vamos a acompañar. Ves, eso é o que ibas facer. Cos boliños. Aquí leva fava, pataca, unto e repolo. Nada máis. E un poquinho de sal. Vale. E aquí... E despois os bolos... No noso potenciador de sabor, nos boliños estes planchados que temos, tociño entrefebrado, chourizo, ceboliña, fariña de millo e o caldo de cocer o... Tociño entrefebrado... E a auga de facer o caldo, perdón. A ver. Quero que se vexa na casa o prato, por favor. O sea, mostrade ao mundo o prato de Xulio. Xulio, mira para aí. Que caldo de gloria. Non te movas que senón a cámara marcha. Aí está ben. Un aplauso para Xulio Mato de Silleda que acaba de facer un caldo de gloria espectacular. Veña, arranca para lo, por favor. Arranca para lo. Carmen, por favor, vouche pedir que te levantes e que veñas con nós porque é o momento de probar. Vamos alá. A ver o de coque. Ponte aquí, Carmen, Ponte aquí, Carmen. Vamos a ver, poñémonos entonces aquí. Bueno. Hai moi boas pintas os dous. Que maravilla, tens que probar, Carmen. A verdade é que vai ser complicado. Carmen, tens que probar xa porque que veñemos da hora galega, detrás. Sí, veñemos da hora galega. Bueno, o caldo, o sea, as papas barbudas que fixo Coque, o sea, son maravillosas. Son increíbles, Saben a gloria tamén. Saben a gloria. Coque leva intentando levar os puntos desde o principio. Bueno, vai probar o segundo plato. Carmen de Mosteiro en Pol. Toda a tensión, todos os nervios da de mamán, compañeiros. Bueno, espera, Carmen. Bueno, pues... Carmen, espera. Carmen de Mosteiro en Pol. Despois de probar estes dous pratazos no A Voltas co Prato de hoxe, quen gaña o A Voltas co Prato? Bueno, pues Coque. Coque! Fariña! É o victoria no día de hoxe! Maravillosa! As papas barbudas de Coque! Que maravilla! As recetas das abuelas sempre gañan. Coque, moitísimas grazas por vir. Xulio tamén, moitísimas grazas e sobre todo a Carmen. Moitísimas grazas por estar. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Mañán hai máis A Voltas co Prato, máis que anda aí, quedan coa actualidade de Hora Galega. Chao, ata mañá.